aquí así. Amenizar un pouquiño o acto de hoxe. Carlos Eiras comentou-nos que iba a facer esta presentación da novela Medievalario. Pareceu-nos boa idea interpretar música medieval. Xuntámonos uns días, estou un pouco xa captatio benevolentia, non ensaiamos moito, se notades fallos de sede benévolos, non o digades. Preparamos dous temas, este chamábase Stella Splendens e é unha cantiga medieval que é de Montserrat, se non me equivoco. O libro vermello de Montserrat, o libro vermello de Montserrat, que é de feito, é unha colleita de cantigas e cancións a virxe que se mantivo na Abadía de Montserrat ata hoxe, é do século XIII e ainda hoxe está presente na Montserrat. Os instrumentos que podestes oír son a carota, que é un instrumento catalán. Digamos que é un oboe entre medieval, xa tirando un pouco barroco, obviamente actual, pues sabes, pero non somos nada puristas, como vedes, ten unha cousa medieval aquí, a parte da música. Non sei como se chama. Sí, o safún, que é o saxo de peto de Maui, o cal de medieval ten pouco, pero digamos que é unha evolución dun instrumento, o mellor non medieval, pero si a partir do Renacemento, e sobre todo no barroco, que é o... bueno, escríbese como chisqueiro en francés, eu non o sei pronunciar, algo como chalumeau ou algo así, que, bueno, tiña un registro moi pequeno, este, digamos que é unha pequena evolución que fixo un hippie que está en Maui, que le chamou saxo de peto ou safún. Despois o pandeiro, que toca Heleno, e a pandeireta.
Imos cantar unha cantiga medieval, esta así da nosa terra, chamase Seríame unha Villa de San Simón, seguro que xa todos a coñecedes. Si non no sofá, que estás de hora boa, que estamos na boa. Está esperando polo namorado na illa de San Simón e dalle un plantón moi grande que dá no altar con portas en noivo, empeza a subir a marea e canta a súa desgraza. A seguinte canción é unha canción instrumental que se chama Branle dos Cábalos. Un branle era unha das moitas danzas que se bailaban normalmente na corte dos reis. Bueno, eran as típicas danzas que vemos así nas películas antimedievais, porque esas películas seguramente a mitad
máis inventado que outra cosa, pero bueno, son danzas que están bastante documentadas e sí que son destas típicas de parella, de bailar, dar unha volta, despois un círculo. Tiñamos pensado facer aquí unha demostración, pero non temos espacio. Non hai algo. Si eso xa o canal Coviño e tal, Coviño veremos o que sae de aquí. Despois Fran vos vai falar, por suposto, da súa novela, pero outro día démonos conta, mirando as cantigas, que foi coincidencia, non foi adrede. A novela está dividida como en 4 partes, cada unha delas, que está protagonizada por un monxe, pode ser, outra un trovador. Temos a do monxe, a religiosa, que era a primeira. Temos a do trovador, que é esta. E agora temos unha que é... O cabaleiro. Do cabaleiro. Este é dos cabaleiros, non? Dos cabaleiros. De feito, o trovador, creo que foi o meu que lle dixi que había trovador, pero creo que non é un neno, pero o trovador... No. Hai un trovador na última historia do rei García, o último rei de Galego. Pois, que nin pintado, non, escribimos así... Pois a última cantiga que vos cantar é a única que non é medieval, é unha imitación dun tema medieval, é unha cantiga de Quintas Canella, un cantautor galego, en imitación a unha cantiga medieval, chamase A miña amiga, o tema é medieval, a música intenta tamén copiar un pouco a estrutura paralelística das cantigas de amigo, ainda que a voz narrador neste caso é un home.
amiga pola ría camiño do seu casal. Ei vai, vela, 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 ei vai. Miña amiga pola ría camiño do seu casal. Ei vai, vela, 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 ei vai. Miña amiga pola ría camiño do seu casal. Está difícil despois de esto. Tatiana, conta, Mañana, muy bien. nada, grazas por vir. Hoxe que tengo que volver os pinchos e ver o vídeo veo máis xente. Hai que apurar, estáis por aí, tedes aí. Nada, Fran vai a vir falar do seu libro. E despois tamén, cando remate, vai falar das redes sociales de libros. Bueno, os que tenes o correo electrónico xa vos expliquei un pouco, creo que é unha iniciativa moi importante. O tema do libro eu non o lín, entón non podo decir nada, pero vou borrar un pouco o seu currículum para que o conozcades. Iso poñemos. Fran é escritor, editor e guionista de documentais. Traballou como editor de textos con editoriais como Anaya, Santillana ou Grazalema. Isto non é Grazalema. É a versión andaluza de Santillana. Es faceta guionista, autor de documentales para instituciones, empresas e televisión, como Camiño Portugués, A Coca, A Besta e a Festa, Arturo Noverol, Homes de Lei, etc. Tamén adoptou clásicos da literatura universal para rapaces, como Ivanhoe, non, é un inglés Ivanhoe, como diría eu, Moby Dick, La llamada de la naturaleza, La Celestina, Fábulas de La Fontaine. E é autor de obras de referencia como 90 libros para ser máis culto, 99 libros para ser máis culto, escrito en colaboración con Juan Ignacio Alonso, Martínez Roca e da novela histórica La Cruz de Ceniza, de Suma de Letras. A ver, eu comentábamos ao principio... No, pero ao final... Como vas? No, no sei, non hai problema. No, pero como No, pero prefiro, Prefiro tú? Sí. Entón xa non comentáis. No, decía porque a dúbida era que Medievalario é unha novela escrita en castelán. Sin embargo, eu son galego falante. Despois se queredes falamos algo deso porque creo que somos fillos todos da nosa época e na miña casa se falaba desde pequeno castelán e eu aprendín a escribir en castelán e teño máis dominio de vocabulario, etc. Co cal a mí o que me sai cando estou escribindo novela castelán, cando estou escribindo ensayo unha cosa así, si me sale o galego, pero bueno, é outra linguaxe. Decía, bueno, se presentábamos en galego castelán, prefiro falar galego, se non tedes inconveniente. Pois, grazas por estar aquí, deixádemelo difícil despois de que acabamos de escoitar, que encantoume, a verdade, e ademais é moi adecuado para o que é Medievalario. Medievalario é unha novela, pero son varias novelas. A min dende hai moito tempo me fascinan os bestiarios medievais, non sei se os coñecedes, supoño que sí, pero estaban moi de moda na Idade Media, eses libros miniados, ilustrados, que de alguna forma representaban o mundo desde un punto de vista físico, pero tamén moral. Cada unha dos animais representados, foran animais reais ou animais quiméricos, tiñan unha serie de cualidades físicas e tiñan unha serie de cualidades morais. En conjunto, os bestiarios medievais trataban de reflectir a visión que o home da Idade Media tiña do mundo. Dándolle voltas a isto, a min, sobre todo despois de ver o habitual que son últimamente as festas medievais, que teñen pouco que ver co que eu imagino que sería realmente a Idade Media, están cheas de nobles, de cabaleiros, de tal, casi non hai campesiños, e todos hai tabernas cheas de alimentos, cosas deso.
me apetecíame reflectir, facer un bestiario medieval un bestiario da propia sociedade medieval. O que fixen foi lexir 4 personaxes representativos da Idade Media, un de cada unha das ordes, un monxe, un cabaleiro, un campesiño e por riba de todos eles un rei, o último rei de Galicia, García II, ¿no? E me apetecía meterme na súa pel, tratar de ver como vían eles o mundo, como interpretaban eles o mundo. Para nós, bueno, é algo inevitable en todas as épocas, tendemos a interpretar o pasado desde a nosa perspectiva, desde os nosos esquemas mentais, de tal feito que acontecementos ou sucesos ou guerras de outras épocas nos parecen que eran verdadeiras animaladas ou que eran tal, aplicamos os nosos criterios actuais, pero realmente cada época ten os seus propios esquemas mentais, o seu propio paradigma mental e tamén ten a súa propia visión do mundo que en parte é justificada por as propias necesidades de cada época, ¿no? A vida na Idade Media eu imagino e os datos así parecen falar era moitísimo máis dura que o que incluso podemos imaginar. Estamos falando de unha poboación que vivía na maior parte das aldeas galegas enchoupanas de madeira de palla, de pallabarro, que vivían con unha mortaldade infantil que chegaba ao 50% antes dos 12 anos, que era brutal, cunhas épocas de escaseza de alimentos que se continuaban ano tras ano, etc. Entón, para esa xente que vivía en esas condicións duras, incluso para os nobles que tamén, porque sí, vivían en castelos, pero os castelos debían ser fríos de carallo, debían ter unha serie de incomodidades que ni imaginamos agora, non? Para esa xente, o mundo cruel, o mundo duro, o mundo brutal en ocasións no que eles vivían era unha consecuencia do seu medio, do que eles coñecían, non? Entón, me apetecía tratar de meterme nos ollos dun monxe, nos ollos dun cabaleiro e tratar de entender o mundo desde a súa perspectiva. E iso é o que intentei facer. Con 4 historias, que son realmente 3 novelas cortas, e un epílogo, que é o do rei, non? A primeira historia é a historia de un santo que aquí en Galicia ten moita afección, que é Martiño de Braga, San Martiño de Braga, que foi, pois, supoño que coñeceredes porque foi o que escribiu aquel De Correctione Rusticorum, un libro no que trataba de loitar contra o que el chamaba paganismo, como adorar as fontes, adorar as augas, adorar as aves das fragas, etc. Todo o que era anterior a él era, estamos falando do século VI, él era un representante dunha igrexa católica en plena expansión, chegou aquí de Francia, etc. Por que de Martiño de Braga? Porque a mí sempre me chamaron a atención os santos, o que a igrexa católica nomea como santos. Probablemente moitos deles tiñan moi pouco de santo, tal e como os adoran ou os veneran, probablemente moitos deles, bueno, de feito moitos deles fixeron verdadeiras burradas cara aos demais ou cara a si mesmo, porque deixarse matar como fixeron moitos ou pasar 40 días enriba dunha columna, pues, bueno, en fin, non quero entrar por aí, pero sí que me apetecía Martiño de Braga porque me atopei un día co seu epitafio escrito por el mesmo. El se encargou, el foi obispo metropolitano de Braga, e se encargou de deixar en la iglesia de Dumio, a carón de Braga, o seu epitafio escrito, non? A ver que vos parece a vos, porque a mí chamoume moito a atención do que falaba sin falar del, non? Nacido en Panonia, llegué atravesando los anchos mares y arrastrado por un instinto divino a esta tierra gallega, que me acogió en su seno. Fui consagrado obispo en esta iglesia tuya, oh glorioso confesor San Martín. Restauré la religión y las cosas sagradas, y habiéndome esforzado por seguir tus huellas,
Yo, tu servidor Martín, que tengo tu nombre pero no tus méritos, descanso aquí en la paz de Cristo. Eu cando lín este epitafio quedei ca sensación de que este home era todo o contrario que decía, porque se di humilde, pero di que él restaurou a religión e louva os seus propios méritos, porque un home satisfecho coa súa propia obra, restaurar a religión, as cosas sagradas, un home convencido de que Dios le guía, arrastrado por un instinto divino, un home falsamente humilde, decía, porque di, tengo tu nombre pero no tus méritos, pero acaba de falar deles, ¿no? Entón empecé a darlle vueltas como sería este home realmente, ¿no? E iso é a historia que conto. Nun momento moi concreto, cando Braga estaba asediado polos visigodos, el ten un mosteiro nas aforas de Braga e trata de defendelo. E a vez se vai contando a súa historia, como chegou a esa situación. Para mí, Martiño e moitos outros santos da Idade Media eran homes fanáticos no sentido de que levaban o extremo as súas crenzas e trataban de impor as súas crenzas sobre as dos demais, pero eran homes fortes, eran homes que tiñan a forza nunha sociedade como a do século VI, asolada pola guerra, cos camiños cheos de bagaulas, de bandas de guerreiros que o único que buscan é saquear, o sea, entrar a saco nunha aldea, queimala, coller o gando, violar as mulleres e marchar correndo. E isto non é algo esporádico, é algo habitual, sobre todo en certas épocas de maior conflicto. Nunha época na que o mundo se reduce a pequenas aldeas, o que eles chaman cidades, a mellor tiñan 150 habitantes, rodeado de bosque. E o bosque, ademais, non é o bosque actual, que é algo agradable. O bosque é o medo, é o descoñecido, é o cheo de potencias infernais, é o mundo que somete e oprime a civilización. Nun mundo deste tipo, un home capaz de aglutinar o seu redor, que as cousas que sexa, a unha comunidade, e capaz de dirixir e organizar esa comunidade, é un home que eles, probablemente, e nós chamamos santo, o sea, é un home que destaca, é un home que é capaz que tenga forza suficiente para dominar o seu medio. Esa é a visión que teño de Martiño e a que reflicto aquí con outras historias polo medio, porque neste momento tamén se estaba en loita o priscilianismo do século V cuarto cos ritos anteriores celtas e coa propia religión católica. Todo iso está nunha especie de magma no que está loitando. Evidentemente triunfou a religión católica grazas ou a pesares, eso depende de cada un, de homes como o propio Martiño. Na segunda historia, el bando perdedor, é a que transcurre aquí en Allariz. Bueno, transcurre na súa meirande parte aquí en Allariz. É unha historia totalmente real, na medida en que a historia se novela, non? Atopeina nunha crónica do século XVI e atopeina detallada paso a paso. Realmente o asedio dun castelo, do castelo de Tenorio, que está en Pontevedra, cerca de Soutomaior, pero o personaxe pasou aquí a súa infancia no castelo de Allariz, cando o castelo de Allariz estaba en mans de Xoán Pimentel, do conde de Benavente, do irmán do conde de Benavente. Estoy falando de 1470 e tantos, nunha época pre e pos Irmandiña, pre e pos Revolución Irmandiña en 1467, no que Galicia, o sea, os séculos XV en Galicia foi unha completa desfeita, a cabalería estaba morta, os ideais da cabalería estaba morta, os abusos dos señores xades do século XIV, que a nova dinastía Trastámara eran continuos, había loitas tremendas, había unha crise económica moi forte, había problema de fame, de escaseza, pero os señores non se decataban, os señores recibían cada vez menos rentas
pero querían manter o seu nivel de vida, o seu ritmo de vida habitual, co cal o que facían era loitar máis entre sí para conseguir máis terras, máis feudos, etc. A consecuencia, en Galicia foi un século XV esmagador para a xente, e de feito o tenente de Allariz por Xoán Pimentel foi o Nuño Gómez de Puga, un personaxe histórico que foi o que resentou este castelo durante moito tempo e que quedou registros históricos do bestial que era este cabaleiro no peor dos sentidos, non? Decía, por exemplo, en unha cédula real do 2 de decembro de 1487 se lee acerca de Nuño Gómez de Puga. Tenía consigo en la dicha fortaleza de aquí de Allariz algunos criados y parientes suyos, y les consentía que matase hombres y se llevase mujeres casadas, y que matasen después aquellos que las llevaban a sus maridos, y por aquella causa se han deshecho 8 o 9 casas de oficiales que en la dicha villa vivían. Y que ha consentido apalear a muchos vecinos, así de la villa como del Alfoz, y a otros apaleaba por sus manos, y que les ha llevado muchas penas, así el dicho merino como los suyos hombres. Este señor, por ejemplo, prohibía construir pesqueiras no Sil, e aquel que se atrevía a vender viño antes que él destrozaba a lareira e as adegas, etc. Os desmáns estes incluso son pequenos comparado ao que pasou. Entón, Lopo Feixo de Vimanda, o protagonista desta historia, é un rapaz que ven aquí a aprender o oficio da caballería nun momento en que a caballería xa non existe case. Primeiro traballa, exerce aquí como pase, despois como escudeiro, e aquí se ordea cabaleiro, xusto nos anos nos que o pobo está empezando a despertar, xusto nos anos no que se está cocendo a revolución irmandiña, aquí mesmo, con un tal Xoán Afonso Carpinteiro, que foi despois capitán irmandiño e levou adiante a revolta, non? Aquí pasa unha serie de defeitos que o que este home, Lopo Feixó, ve, este cabaleiro, ve que os seus propios cabaleiros, os propios compañeiros non siguen os ideais da caballería. Era un rapaz, empeza a ser, entra como pase aos 8 anos, escudeiro aos 14 anos, tiña a cabeza chea de cantares de sexta, etc. A historia, o que conto realmente é despois, 10 ou 15 anos despois, na guerra entre Isabel a Católica e Juana Beltraneja, nun asedio do castelo de Tenorio, unha serie de acontecementos nos que se reflicte, ou penso, cal é a mentalidade medieval, cal é a mentalidade do cabaleiro medieval a piques de rematar a Idade Media, como ese defender os humildes, as mulleres, etc., converteuse en pura rapiña. Por aí está tamén Pedro Madruga, que está asediando o castelo, etc. Esa é a historia do cabaleiro. A terceira historia é dun campesiño. Dubidei moito, porque os campesiños, precisamente por seren campesiños, non deixan pegada na historia, deixan pegada como números, pero hai poucos campesiños que remataran sendo campesiños toda a súa vida. Ao final decidín contar a historia dun neno campesiño, porque dentro da sociedade campesiña que xa é bastante desprotexida, o máis desprotexido do neno. A nenez na Idade Media non ten nada que ver ca nosa nenez actual. Os nenos aos 6 anos empezaban a traballar, esa non hai que ir á Idade Media. Probablemente os nosos avós ou os pais dos nosos avós xa traballaban na corte, o xa levaban o gando desde os 6 anos, os 7 anos, o campo, etc. Fixade, vou ler outro testiño para que os fagades unha idea de cal era a situación real do campesinado en Galicia no século XIV, pero xa non só aquí, sino en xeral do campesinado na Idade Media.
Decía un noble francés del século XII, Bertrand de Born, que escribía: el labriego viene después del cerdo, por su especie y por sus maneras. La vida moral le repugna profundamente. Si por casualidad alcanza una gran riqueza, pierde la razón. Así pues, hace falta que su bolsa esté siempre vacía. Quien no domina a sus labriegos non hace máis que aumentar su maldad. Ben, isto non é un exemplo illado. Hai moitos testimonios de cabaleiros e de trades que falan do cabaleiro, que xa non vos digo dos campesinos, xa non vos digo das mulleres, que é aínda peor, incluso falan con absoluto desprezo cando realmente é, pois o 90 e tantos % da poboación é realmente o grupo social que está alimentando a nobleza e a caballería, non? O que conto é a historia dun neno de 5 anos, de 6 anos, que, sin él saberlo, trata de escapar, porque evidentemente a eses anos non se decata, trata de escapar desa cerrazón mental dunha aldea illada no medio da fraga, nalgún punto non identificado do camiño de Santiago, nos séculos centrais da Idade Media. E a última historia é moi breve, son realmente un relato, son 5 ou 6 follas, e conta os últimos momentos do rei García II, que foi o último rei galego. García II, non sei se vos soa a historia do Cid con bueno, eran 3 irmáns, García, Sancho e Afonso, que se repartiron o reino. Despois uns traicionaron a outros, o Cid apoyaba, xa non me acordo se era Sancho ou Afonso, pero bueno, a Sancho. Despois Afonso, bueno, Sancho morreu nas aforas de Zamora, o matou o vellido Adolfo. Din que dunha lanza, realmente estaba defecando nas aforas cando lle fillaron, pero bueno, eso non pasa a historia como tal, comprensiblemente. Entón o Cid acusou a Alfonso de ser o instigador desa morte, etc. O caso é que entre esas loitas entre irmáns, con García acabaron pronto. El era o rei de Galicia, o meteron na torre de Luna, ali en Bierzo, e o deixaron encadeado durante 17 anos. Eso sí, cando morreu, depois o levaron ao Panteón Real de onde? De Ponferrada, no, de León, perdón, sí, de León. Entón, o que conto é o último día dun rei encadeado. Nese relato, ademais, aproveito para reflectir todos os vicios capitais da Igrexa, tratar de reflectir nesa escena todos os diferentes a luxuria, a avaricia, etc., identificando a personaxes da Idade Media con isto, non? O único que se salva é un trovador, é un sobrar, que ademais é o que remata o libro cunha cantiga. Bueno, non unha cantiga realmente, pero é un texto, un poema medieval, non? Eso é o que pretendín co medievalario. Non sei se conseguín ou non, pero a idea era meterme nos ollos destes personaxes e tratar de ver todas estas burradas que parece que estou contando, cantidad de burradas, non, tratar de explicar o mundo, o sea, situarse no mundo cos seus ollos e ver que pasaba, non? Eso é o que saiu, pois xa me diredes vos se o lees. Non sei se queredes facer unha pregunta desto, se non falamos un poquinho. O do neno campesiño que me quedei aí. Ibas a contar algún anécdota? O sea, como quería... Dixetes que... Non vai contar todo o libro. Home, vouche ler se queres, non é anécdota, pero para que te fagas unha idea de como imagino a ese neno o principio de esa novela, ¿no? El primer recuerdo era el estiércol, su olor denso, que se mezclaba con el del viento que bajaba de la montaña y con la picazón del moho y la humedad.
su sabor en los dedos y en los labios cuando se acurrucaba entre los lechones de la pocilga, luchando con ellos por un poco de leche y de calor. Le gustaba revolcarse en el lodo con los gorrinos y jugar con los cachorros de la perra a darse mordiscos en el cuello o a disputarse una lagartija. También le gustaba observar. Con apenas 6 años, se quedaba muy quieto en un rincón del quinteiro de la posada, examinando cuanto le rodeaba con curiosidad. Permanecía así largo rato, apenas visible tras la capa de estiércol y suciedad que le vestía, y solo la llama de su cabeza descubría su presencia. Era por ese pelo de fuego que le llamaban Roy. Sí que le sigo, pero... Unha cousa que me preguntaron xa en alguna presentación, me parece unha pregunta moi lógica, non hai mulleres? Me diga, sí. Sí hai mulleres aquí, evidentemente non hai mulleres protagonistas, porque na Edade Media o protagonismo da muller era ben difícil. Pero, se o ledes ou comprobaredes, a muller, en cada unha das historias, hai unha muller que é a peza clave de toda a historia. O cal, penso que o que intentei é reflectir o que realmente pasaba, e segue a pasar en gran medida, que o home o que estaba a fronte, o que daba a cara, pero realmente quen tiña a forza era a muller. Pois eso, non sei se tedes unha preguntinha, se non... Vendo o excelente galego oral que tes e vendo o tema xusto na Idade Media galega, e todo galega, sí. Portugués, Braga, capital da Galiza, o reino suevo, asedio dos visigodos, o rei García, toda a temática. É unha pena, ao meu entender, que un libro non estes escrito en galego, ou mesmo en portugués, cando liches o epitafio de Martiño de Lume en castellano. Non é porque sería maravilloso unha traducción, por exemplo, para o castellano, para que poda ser lido. Seguramente o libro é unha auténtica maravilla, ou seja, polo que te has contado, os temas son interesantísimos, mas debido á temática, ademais, tan concreta e nun momento de grandísima expansión, o sea, de grandísima presencia do galego portugués, para min é... E para min tamén, para min non hai iba, pero eu sou consciente das miñas limitacións como escritor. Eu sou un escritor moi lento, reviso, repaso, marcho a dar paseos, non me saen historias, estou dándolle voltas e voltas e voltas. Sou moi purista tamén cos datos históricos, procuro que todo sexa certo hasta o extremo. O dominio que teño da linguaxe literaria en castelán é moitísimo máis grande que o dominio que teño do galego. Se realmente teño que estar parando, o sea, xa me costa bastante, e ademais teño que estar parando en cada adxetivo que non atopo, en cada tal, non sería capaz, quero dicir, o sea, sería outro libro, non teria nada que ver. Ahora tens que buscar un traductor, unha traducción. E de feito, eu sinto como unha Eva porque me encantaría ter esa soltura en galego, pero son fillas da miña, por decir. Sí, non, eu comprendo, eu simplemente xo digo porque o lelo en castellano perde como... Sí, e de feito teño que traducir algúns termos galegos que aparecen por medio. Claro, sí, entón, unha traducción galego ou portugués, porque iso para teño teño intención de traducir, pero non podo decir en cando, pero vamos, de feito gustaríame moito que se traducira. Quen che fixo as ilustracións? É verdade. Me parece moi bonito. Bueno, que eso é outra cousa. Eu sou editor, como antes comentou Carlos. Esta novela ia publicarla unha editorial madrileña e paramos o proceso porque en Rede Libros, que agora os explicarei o que, unha das cousas que argallamos os tres tolos que estamos por aquí, Gonzalo, despertas? Lois e Merceu. Unha das cousas que argallamos aí nada é unha plataforma de edición
o que chamamos unha plataforma de edición para autores independentes, o que antes chamaban autopublicación, etc. Pero cada vez máis tedelo claro que é unha completa revolución que está a arrasar en todo o mundo, e que chegará aquí tarde ou cedo. Montamos esta plataforma, entón, bueno, pois xa que tiña este libro na man e a sacalo na Illa Mariña, que mellor que sacalo nós. Entón, sacámoslo nós como Rede Libros e fixemos todo o traballo. E as ilustracións, pois fixoas un rapaz, pois as ilustracións e os marcapáxinas que son unha gozada, cada un personaxe, o cabaleiro, o monxe, o neno, Atrás tú, hai algo máis por aí, e o rei. O rei que lle gustaba moito comer. Me estaban cadeando e eu tengo que facer. Pois as fixo Kiko, Francisco Pérez Villanueva, chamo Kiko, non me acordaba. Era que é un rapaz de Noia, que é ilustrador infantil. Neste caso, quixemos darlle un toque de ilustración medieval, e cada historia está precedida por unha das ilustracións. Ademais, todos os elementos que aparecen son simbólicos e aparecen despois reflectidos na historia, etc. E quedamos, a verdade que quedou moi chulo. E comentai tamén que ese libro é alemán. Sí. É dicir que antes, sabes que ahora aí tu podes editar un artigo a minutín. Claro, esa calidad de edición que non... Todo o que falaba antes, o que comentaba de plataforma de edición de autores independentes está en relación coas novas tecnologías e co adianto brutal que está dando o mundo da edición. Isto o facemos nós, pero tamén o están a facer as grandes editoriais xa, que en vez de ter un almacén cheo de milleiros e milleiros de títulos que o millor se venden, o millor non, agora desenvolveuse o sistema de impresión baixo demanda, que é unha impresión digital, aínda que a calidade é exactamente igual a dun libro de impresión habitual, de tal forma que cando que se van imprimindo os volumes a medida que son demandados polo cliente, polo lector, de tal forma que non tes almacén, non tes que asumir uns custos de xestión de almacén, etc. Iso estamos a facer nos en Rede Libros, en colaboración con unha serie de empresas galegas, como Mebook, como Sacauntos, a editora Urco, etc. A Reguirada, etc. Que facemos? Bueno, se distribúe en librerías e se distribúe tamén en digital, o sea, en ebook, en papel, en librerías online. Se ti o mercas, por exemplo, nunha librería online en papel, o sistema manda unha orde de imprenta, a imprenta saca o libro, imprime nese momento o libro e te envía a casa. O sea, como se te enviara a propio portal web. Eso é impresión da demanda en xeral. E respecto de Rede Libros, sabedes o que? Sí, Merce sabe o que. Merce está registrada, Está registrada desde... Na nosa página tendes acceso. Pois, tes por aí o... Bueno, igual. No, o cartaz que é igual. Rede Libros é unha rede social de literatura, a rede social galega do libro. Hai un ano e algo, empezamos a argallar que este mundo é un mundo de minifundios e de libreiros por un lado, de autores por outro, de editores por outro, e todos apelesar uns con os demais, etc. Nos parecía algo apetecible crear unha comunidade virtual de xente relacionada co mundo do libro, para empezar os lectores, autores, escritores, os editores, libreiros, intérpretes de autores, etc. Aglutinar a toda esta xente nunha rede que en este momento ten 1 millón e algo de libros de referencia. A rede de libros é como unha comunidade na que todo o mundo participa. É unha especie de Wikipedia que ten 1 millón e algo de libros, de fichas de libros, no que a portada, os datos, e cada un pode, se atopas un libro que non está, podes subilo, se atopas un libro que está pero non ten sinopse ou está mal, pois podes cambiar, e depois podes valoralo por estrelas ou comentar,
ou falar co autor se está na rede, que nos moitos casos de libros galegos está, etc. O sea, trátase de un sitio para buscar información como lector, para buscar, acabo de ler este libro, gustoume, non gustoume, pois o comento, ou para buscar novos títulos, pero ademais, eso era inicialmente, pois fui medrando, e ten un montón de seccións, de blogs personais, de vídeo, de audio, de cadernos de libros, que é unha sección onde escriben autores, editores, etc., pois sobre o mundo da literatura, etc. Hai unha tenda de rede puntos, por facer cousas na rede, por comentar, por valorar, etc., vas gañando puntos, e nos cambiamos eses puntos por libros que nos ceden as editoriais. De tal forma, por 300 puntos, pois o Poñente de Tobaruela, ou non sei que, chongueamos a casa, etc. Bueno, trátase ao cabo de crear unha comunidade de xente que gusta ler e que vive ao redor do libro, non? E temos librerías como colaboradoras, como Baita das Letras, que incorporouse hai pouco, e non sei, que máis, Lois? Que máis te decir de Rede Libros? Está ocupado. Claro, últimamente non sei que pasa, que sempre que mi padre está con eso liado. Non entrou ninguén de vos a Rede Libros? Eu sí, eu son tamén. social. Usuario de... Canto en danos hai? Dile aquí, non? Rede Libros é unha página aberta. Calquera pode entrar e buscar información e atopar e ler información, sobre todo sin registrarse. Eso é unha ventaxa e un inconveniente. Eso fai que teñamos ao mellor menos usuarios. De todos xeitos, hai 1000 e algo. O ano pasado tivemos 9 millóns de páxinas vistas no primeiro ano de vida, 42.000 visitantes únicos, porque todos hai usuarios de internet que somos máis activos e outros máis pasivos, hai xente que busca información, etc. Pero o que sí é certo que hai unha presenza moi continuada da xente, sempre hai autores promocionando os seus libros ou falando de outras cousas, lectores opinando e tal. Non, a mí eu teño entrado, ademais, para informar de libros está de maravilla porque ten unha base de datos amplísima. Sí, ademais vos pido, si cando lesades un libro, opinade. Claro, porque xa non por vos, sino porque tamén buscades opinión e queredes atopar opinión, non? Eso é a idea fundamental. Hai libros que teñen, claro, eso é inevitable, non? 50 opinións e outros que teñen dúas ou ninguna. Pero para mí, por lo menos como lector, xa non como radiolibreiro, a experiencia que teño é que, claro, unha rede onde hai moita xente, pero aos poucos empezas a decatarte de que os gustos deste amigo de rede, ou deste, coinciden cos teus. Co cal, normalmente xa vas a buscar que leron eses para buscar esas recomendacións, cando non sabes que ler, ou estás pensando, vou mercar este libro. Eu xa non merco nunca un libro sin antes consultar unha opinión, porque teño a casa chea de libros que non me gustaron. E ao final hai que tratar de asegurarse, non? Pues, basicamente, ese é o objetivo básico. Me parece máis importante o que comentas de difundir opinións de outros lectores sobre o que tú queres mercar. Sí. Para mí a función espectacular. Temos dous apartados. Vamos a ver, a rede, a xente fala e escribe no idioma que queira. A gran maioría o facemos en galego, pero hai xente que escribe en castelán, en portugués, ou que sube libros ingleses ou franceses ou donde sexa, non? Eso é tal, pero vamos, o grosso é galego. De feito, na entrada, no muro de entrada, temos os máis visitados, as últimas incorporacións, os máis visitados, os máis valorados por os lectores en todos os idiomas, e debaixo dele en galego, non? Especificamente en galego. Si é unha orientación para se estás buscando algún tipo de... Despois podes clasificarlos ou buscarlos por xénero. Hai grupos de opinión, de novela histórica, de novela negra, de... Bótate un ollo que é o mellor, porque... Tienes algún apartado específico cos autores? Porque si está ben, porque a veces os autores creo que lleven para que valoren as súas obras, non? Vamos a ver, temos... De feito, se contate con algún gracias. Sí. Hai bastantes autores en Rede Libros. Primeiro, vamos a ver, os autores están, poden ter un blog ou non, escribir ou non,
teñen as súas propias obras onde normalmente están atentos e se alguén comenta, pois lle responden, etc. Agora, desde que empezamos con isto da edición, estamos creando páxinas propias de autores, de tal forma que eu, como autor, teña unha páxina dentro da rede na que calquera poida ir á páxina de autores, buscar a ver que libros ten este home, que fixo, algo dele, non? Por agora, entón está empezando, porque facer unha páxina depois debater, Canto tempo levades? Un ano e pico, non? Non, digo, o de autores le damos 2 semanas, le damos para 3 páxinas, pero estamos preparando unhas cantas máis, non, Luis? Xa temos peticións de autores para que lle abriamos novas páxinas, bastantes, pero hai que ir a modo. Eu vou facer unha petición, cando celebredes un aniversario facede aquí a festa. Espero unha festa fai pouco. Fixemos un agosto. Un agosto mira, aquí hai castañas, non? Ahora aquí van tamén a ter, van criar bois, matamos un bois. Bueno, xa empezamos a falar. Pois nada, invitamos a que llevos el subolio a de libros e saben comentarios pola red. Eso non quita porque non pagan os comentarios na nosa web tamén. Non quieres comentar un libro. Damos fe. Se van a estar todo o día atendendo táctil. Claro. Non quieres na tele. Queredes preguntar algo cosilla máis? Ou queredes viño? Non, me pensabas eso, non? Carlos, te podo echar primeiro un Sí, ahora. Pues nada, gracias por vir.